A historia é unha disciplina complexa, chea de arestas, de contradicións, por causa da imposibilidade de reconstruirmos completamente o pasado. Porén, no caso de Galiza, esta ambigüidade é se cadra maior, ao non se ter desenvolvido nos mesmos termos que aquelas historiografías, como a alemá ou a francesa, que desde o século XIX contaron coa forza dun Estado a tentar construir o seu relato nacional. Quen amamos a historia, procuramos co noso traballo axudar a entender que o pasado vive aínda no noso presente. Divulgala entre a sociedade para que sexa esta, a través da memoria colectiva, quen axude a preservala de xeración en xeración. Son Carlos Dixó, historiador e profesor de secundaria. Convídote a que percorras comigo o reino medieval de Galiza para coñeceres de primeira man algúns aspectos clave da súa historia. Nesta viaxe charlaremos con expertos en historia medieval e divulgadores. Coñeceremos castros e murallas, castelos e catedrais, bibliotecas e restos arqueolóxicos. Un percorrido que nos levará por todo o medievo e nos axudará a coñecer mellor a historia dos nosos devanceiros. Temos que coñecer o pasado para comprender o presente. Falemos da nosa historia. Falemos do reino de Galiza. A nosa historia elaborouse en grande medida desde as marxes, e tal vez o exemplo máis claro disto sexa o coñecemento fragmentado que temos do reino de Galiza. Ignorado e ocultado pola historiografía oficial durante décadas, na actualidade experimenta un revival, un aumento do interese por parte da sociedade galega e tamén das propostas que pretenden poñelo en valor. Mais como é posible que 14 séculos de historia desaparecesen do imaginario colectivo? A ver, primeiro deixame comezar por un recordo persoal. Eu estudei a carreira de Xeografía e Historia nos anos 80 do século pasado na Universidade de Santiago e non son capaz de recordar que ninguén, nin mesmo os medievalistas, falaronme nunca do Reino de Galicia. Incluso nos mesmos parte descoñece a propia existencia, incluso ás veces pode ser que se atribúa a un sector que é máis nacionalista, máis pechado, pero históricamente falando, sí existiu o Reino de Galiza. Tamén hai que ter en conta que os termos, as concepcións varían. Obviamente non vai ser o mesmo a concepción do reino no século VIII que no século XXI. Ningún rei do século VII ou X é como un rei do século XXI. Pero as fontes, as crónicas, tanto as peninsulares, as cristiás, as musulmás, as doutras partes da Europa occidental, falan e permiten reafirmar a existencia de reis de Galicia, reis en Galicia e nun reino de Galicia. Existiu o Reino de Galicia? Sí, sen dúbida. Ás veces tamén habería que plantear a maior corrección para o período alto medieval dun reino galaico, dun reino da Galaecia que o mellor xere menos confusión con identificalo ca Galiza ou ca Galicia actual. Por que ese esquecemento, esa desmemoria? Bueno, eu penso que ten que ver co proxecto nacionalista e historiográfico que desenvolveu a historiografía española no século XIX, proxectando todo a partir de Castela como eixo vertebrador de toda a realidade hispánica, non? Entón, todo o que non entrara nese modelo, nesa modalidade, e que de algún xeito o escurecera, pois que tendía a ser esquecido, tendía a ser minusvalorado. E o caso de Galicia é paradigmático nese sentido. Nas bases, no inicio da historiografía un pouco contemporánea, sí que é certo que desde un sector de historiadores galegos se empezou a estudar isto, pero o sector máis español, digamos, e máis castelancéntrico, sobre todo, obviou e tendeu a eliminar e a borrar a existencia do Reino de Galiza, en parte porque ia contra o seu relato. Desde o que eu percibo, un centrarse no Reino de Castela en sí e converter Castela un pouco no centro. Aragón vai por outro lado, non? Pero esta idea da reconquista, de recuperar o pasado visigodo, obviamos os suevos, obviamos o Reino de Galiza e apoiamos un discurso nacionalista español eliminando as particularidades históricas de outros territorios. E tamén hai que entoar o mea culpa por parte dos académicos que moitas veces estiveron totalmente desconectados por moitos motivos, non só falta de interese, senón que incluso na vida académica a divulgación ata tempos moi recentes non se valoraba e consideraba. Entón, necesitamos avanzar en tender pontes entre divulgación, entre os divulgadores de distinto nivel, e sobre todo agora con plataformas múltiples, desde os podcasts, desde vídeos, o método audiovisual, redes sociais, etc., e despois todos eses avances que sí existen e que ás veces teño o medo de que porque non se divulgasen consideremos que non existiron.
Podería parecer que a historia sempre se investigou do mesmo xeito, mas a realidade é que, ao igual que aconteceu co resto das ciencias humanas, a investigación histórica foi evoluindo co paso do tempo. No século XIX, a historia foi unha ferramenta clave para a creación dos actuais estados. Quen exercía o poder sabía da utilidade política que tiñan a produción de mitos e heróis nacionais que axudasen a poboación a sentirse parte da mesma cultura. Hoxe a historia, máis centrada no estudo de aspectos sociais e económicos concretos, tenta explicarnos a nosa realidade desde unha perspectiva máis completa e emancipadora. Conseguirán as investigacións actuais facerse un oco entre tantos mitos e tópicos? Eu penso que é necesario, posible e absolutamente obrigado, non? Que habería que ter moito cuidado en non pasar de crear uns mitos para crear outros, non destruir uns mitos para crear outros que foran sustitutorios, non? Nese sentido, a labor dos historiadores académicos penso que é bastante importante no sentido de que temos que dar o paso á divulgación, non? A escribir cousas que señan escritas dun xeito moito máis entendible para a xente que non ten formación académica universitaria, para que todo o mundo poda entender o que realmente que queremos decir. Como pode ser eso? Pois eso é basicamente o que temos que conseguir explicar é que os reinos do pasado non se teñen por que corresponder coas realidades territoriais do presente. Que hoxe en día a nosa visión está moi condicionada pola estrutura territorial do Estado español en base a un goberno central e comunidades autónomas, pero o pasado é moito máis diverso, moito máis líquido e moito máis flotante. É difícil, é moi difícil, pero está Xelmírez e está a Catedral de Santiago. Entón, que mellores exemplos ou a San Martiño de Mondoñedo en Foz, ese tipo de monumentos máis monumentais, valga a redundancia, pero estas catedrais, isto que é tan evidente, tan fácil de identificar, no? E o Camiño de Santiago como un pouco vertebrador da historia medieval de Galicia, buscar cousas que a xente coñeza e poida identificar de forma máis evidente. Os propios galegos moitas veces non nos creemos esa propia historia. Tendemos a asimilar moito máis os relatos que veñen de fora e tendemos a desconfiar dos relatos que veñen de dentro. A dar por feito que os relatos de fora son os naturais e os de dentro son os interesados. Entón, creo que o noso traballo é facer unha aposta pola ciencia, asumir que a ciencia está sempre desde o presente e sempre miramos o pasado desde o presente, pero axudarlle a xente a observar todo eso de maneira crítica e axudarlle a descubrir as cousas. Que o reino de Galiza existiu é algo incuestionable. Se socialmente non é moi coñecido, non é pola realidade do propio reino en sí, senón por como se construíu a historia na contemporaneidade. De feito, non só existiu, senón que existiu ao longo de moitos séculos, polo que ao ser unha realidade tan duradeira no tempo, sufriu múltiples transformacións e, por tanto, hai períodos moi diferentes en que Galiza foi un reino. Ás veces, tivo reis que gobernaron aquí de xeito independente, e outras fixo parte dun conxunto de reinos, mais sempre foi un espazo cunha forte e duradeira tradición política a nivel europeo. Un reino que, tras ter estado tantos séculos oculto, segue agardando que nos atrevamos a exploralo.